A saúde mental centrará as xornadas Mulleres Saúde do Concello de Ribeira. Desenvolveranse 4 sesións nas que se afondarán en diferentes cuestións, dende os trastornos da alimentación ata a ansiedade e depresión. Ribeira acollerá a celebración da segunda edición das xornadas Mulleres Saúde, convocadas pola Escola Galega de Saúde a través do Centro de Información a Muller Ribeirense. Este ano estarán formadas por 4 sesións que se desenvolverán ao longo do mes de outubro e que terán a saúde mental como eixo principal. Será impartido por especialistas das distintas materias no Lustre Rivas de Ribeira. Os obxectivos desta actividade docente que van a constar de 4 sesións serán ofertar formación e información de saúde con perspectiva de género, promocionar a saúde mental e emocional das mulleres e aumentar a súa calidade de vida, facilitar ferramentas para que as mulleres sexan suxeitos activos respecto da súa propia saúde mental e emocional. Aumentar os vínculos sociais das participantes e contribuir ao coñecemento da saúde mental. As 4 sesións programadas desenvolveránse os venres de outubro a partir das 6 da tarde no Lustre Rivas e comezarán o vindeiro día 4. A primeira tratará a saúde mental das mulleres, mitos e ideas erróneas. A segunda sesión tratará a ansiedade e a depresión nas mulleres. A terceira será o autocoidado emocional das mulleres e, por último, a cuarta será os trastornos da alimentación. Sesións que correrán a cargo de diferentes profesionais expertas nas materias. Esta primeira sesión, que será a do 4 de outubro, impartirá Ángeles Pazo Sieira, a psicóloga do CIN de Ribeira. Os contidos desta sesión será o xénero como determinante da saúde mental, factores que influen na saúde mental das mulleres, relación entre condicións de vida e saúde mental, mitos e ideas erróneas sobre a saúde mental das mulleres. Como vedes, isto era un pouco a primeira xornada introductoria para abordar en xeral o tema da saúde mental das mulleres, que é do que trata toda esta segunda xornada. O 11 de outubro, a especialista en psiquiatría Iria Veiga afondará na ansiedade e depresión nas mulleres. O 18 será quenda dos trastornos da alimentación, charla que impartirá a psicóloga sanitaria Ana María Rodríguez. Os contidos desta sesión serán que son os trastornos da alimentación, a imaxe corporal das nenas, mozas e mulleres, as redes sociais e a imaxe e prevención dos trastornos de condutas da alimentación. Por último, a última das sesións destas segundas xornadas será o venres 25 de outubro e o título desta cuarta e última sesión será o autocoidado emocional das mulleres. E correr a cargo da psicóloga Jéssica Rodríguez. As persoas interesadas en acudir ás sesións poden inscribirse a través da web municipal ou chamando o 682 684 288. As prazas son limitadas para 25 persoas.